Hola, ¿qué tal? ¿Cómo están? Muy buenas noches y bienvenidos un jueves más aquí a Televisión Ferrol a un nuevo debate, como ya es habitual todas las semanas. En nuestro repaso habitual también a los diferentes concellos de la comarca, hoy nos vamos a detener en el de Fene para analizar su situación económica y de qué manera puede influir esta en el presente y futuro de los ciudadanos de esta localidad. El Gobierno local presentaba recientemente en el último pleno municipal un plan de estabilidad que era aprobado con los votos a favor del Partido Popular, mientras que el Partido Socialista se abstenía y el Bloque Nacionalista Galego votaba en contra de este documento. Esta noche analizaremos ese plan, hablaremos de los motivos que han llevado a su elaboración, así como de los objetivos que se persiguen con su ejecución. Intentaremos conocer también su repercusión a medio y largo plazo en Fene y de qué manera podría contribuir a afrontar la crisis económica que padecen la mayor parte de los concellos. Mirando también al futuro, intentaremos conocer en qué punto se encuentra la elaboración de los presupuestos municipales de 2012. Para hablar de todos estos asuntos, contamos esta noche con la presencia del alcalde de Fene, Gumersindo Galego. Buenas noches, alcalde. Hola, buenas noches. También tenemos con nosotros al secretario general del PSOE en esta localidad, Antón Noceda. Buenas noches, señor Noceda. Hola, buenas noches. Y también contamos hoy con el portavoz del BNG en Fene, Manuel Polo. Buenas noches, señor Polo. Hola, buenas noches. Y a ustedes, los telespectadores, les recordamos, como todas las semanas, que pueden opinar sobre la repercusión que ese plan económico puede tener en el municipio enviando mensajes de móvil al número 27799, lo verán ahí en su televisor, 27799, escribiendo TVF, un espacio y el mensaje que quieran enviar. Todo lo que manden irá apareciendo en la parte inferior de sus pantallas. Además, en la segunda parte de este programa abriremos las líneas telefónicas para que ustedes puedan opinar en directo llamando al teléfono que ya conocen, es el 981-3699-13, 981-3699-13. Como siempre, les pedimos que opinen y que hagan sus comentarios con respeto hacia las personas que me acompañan en la mesa y en relación al tema del debate, en este caso, cómo ven ustedes la situación económica en Fene. Bueno, y para comenzar vamos a hablar de ese plan de estabilidad que, como decíamos al principio de esta presentación, pues se aprobaba recientemente en el último pleno. Bueno, alcalde, ¿en qué consiste ese plan, no? Bueno, el plan consiste en lograr la estabilidad orzamentaria, ¿no? Quizás para falar do plan nos temos que un pouco que remontar hacia o mes de xuño, cando tomamos posesión do goberno, e decir que en ese momento pues, a débeda cos proveedores no Concello de Fene pues, ascendía a aproximadamente 900.000 euros. Non? Eso motivou que no mes de novembro, pois a raíz de que por parte do goberno se pensou en que os concellos deberían aliviar esa débeda que tiñan cos proveedores e se contemplou a posibilidad de solicitar un crédito ICO por importe de 391.000 euros. E hai que decir que ese crédito ICO por 391.000 euros non estaba previsto no presuposto do ano 2011. Non? Co cal, se fixo frente, lóxicamente, pois a parte desa débeda que se mantiña cos proveedores, deuda que posteriormente foi cancelada co remanente de tesorería que houve no 2011, máis cunha modificación de crédito de orden de 120.000 euros. Non? Co cal, hoxendía, podemos decir que o Concello de Fene, a 31 de decembro do ano 2011, tenga todos os seus proveedores pagados. 391.000 euros con crédito ICO, 390 aproximadamente con remanente de tesorería positivo do exercicio 2011 e 120.000 aproximadamente por unha modificación de crédito. O sea que o Concello de Fene non necesitou ir ahora pues, a este novo plan de axuste que plantexou tamén o Goberno Central para pago aos proveedores, porque pagou proveedores con fondos propios. Non obstante, ante a imprevisión de que efectivamente no orzamento do ano 2011 pues, non se preveía a concertación do crédito ICO, e por outro lado a disposición tamén aproximadamente de 204.000 euros aproximadamente que había dun préstamo concertado con anterioridade no BBV, xerou un desfase de 55.000 euros. Por eso, o plan económico financiero
para FENE é un plan importante porque atisba o que debe de ser o futuro, o que vai a ser no futuro, o que pretendemos que sea no futuro, os orzamentos do ano 2012. Pero non deixa de ser unha anécdota, porque digamos que un desequilibrio económico, un desfase económico financiero de 55.000 euros frente á previsión dun presuposto de 9.800.000, que é máis ou menos xa o que avanza este plan económico, pois a verdade é que nas contas de FENE non ten moita maior trascendencia. Bueno, pois continuamos hablando deste plan que se aprobaba, como decimos, la semana pasada, hace unos días, en ese pleno. Como se ve ese plan desde el Partido Socialista, señor Noceda? Bueno, hai que facer, evidentemente, algunhas consideracións previas. É verdad que na dinámica do programa as intervencións son cortas e igual algún destes temas requeriría algunha exposición de venida de razón, pero trataremos de aternos ao que aquí dura. O primeiro que temos que ter en conta é a situación que de partida e cal era a situación que hoxe tiña o Concello, cal é a evolución dos últimos anos, que pasou nos últimos exercicios. Podemos entrar máis adiante en cifras, pero si hai algo que claro que pasou nos últimos exercicios, sobre todo a partir do exercicio 1999-2003, donde a partir de 2003 se produce unha inflexión. A partir de aí, en cada legislatura, se vai recortando a débeda que ten o Concello de FENE. Cando menos a débeda bancaria, de forma absolutamente objetiva. No 2003-2007 se reducen en torno a unos 300.000 euros, diferencia, me estou referindo, cando digo reducción, estou referindome concretamente á diferencia que existiu en ese exercicio entre as amortizacións dos créditos e os novos créditos que se pediron, non á situación precedente. Por tanto, só ao movimento que hubo dentro do exercicio. Como decía, en 2003-2007, a diferencia do exercicio anterior é a primeira vez que se recorta. En 2007-2011 hai un recorte cercano aos 900.000 euros e a partir de aí chegamos á situación con a que nos encontramos agora. Tamén a mesma evolución, paralelamente a esta evolución en canto á débeda bancaria, se produce tamén unha evolución en canto á reducción da débeda a proveedores. Tamén, ainda que en diferentes magnitudes, tamén con similar evolución en canto aos porcentaxes que se produce en cada exercicio. Co cal, o Concello de FENE chega a unha situación este ano moitísimo máis saneada que calquera de outros concellos da comarca. Incluso vemos o panorama ao que nos encontramos en Galicia e vemos que é dos poucos que non ten que pedir un novo crédito ICO. E iso é por qué? Porque, primeiro, temos unha débeda a proveedores asumible. Segundo, porque temos unha débeda bancaria reducida en torno ao 30%, que agora se baixa ao 27%, moi, moi por debaixo do 110% que permite a legislación vixente. Por tanto, isto é importante transmitirlo á cidadanía, porque, claro, os políticos, cando estamos en campaña, decimos moitas cousas, poñemos moitas cousas á tremenda, e o que é importante decirlle á xente como está de verdad, e como chegou hasta agora, e cal é a situación en este momento, como se reducen máis de 1 millón de euros nas dúas últimas legislaturas e que iso permite, posibilita que FENE no 2011 xa encare a situación a complicada situación económica dun xeito diferente. E a partir dai se produce unha anécdota. Eu me alegra oírlle ao alcalde que isto é así porque é a primeira vez que eu oigo algún membro do goberno, porque isto non deixa de ser unha anécdota e ademais unha anécdota técnica. E con isto, eu non quero utilizar cifras que eu poña, e me vou a ceñir o informe, porque é algo objetivo que non vamos a discutir seguro que ningún, porque todos o pasamos por pleno. O propio informe, cando fala das magnitudes da estabilidade orzamentaria, fala que desde o capítulo 1 ao 7, as magnitudes para o exercicio 2011 é de 1.337.485,11 en positivo. E cando fala da estabilidade orzamentaria nos capítulos do 8 ao 9, fala dunhas magnitudes en negativo de 55.000. Anécdota, os 55.000 respecto ao orzamento do Concello de FENE, que é de 9 millóns e pico de euros nestes momentos, e anécdota incluso respecto ao global do resultado do exercicio. Ben é verdade que a legislación di que a estabilidade hai que tela nas dúas partes do orzamento, nos capítulos 1 ao 7 por unha banda, e nos capítulos 8 ou 9 pola outra. Non vale cumplir no total, hai que cumplir en calquera dos dous tramos.
pero nos estamos teniendo que ir a un programa de estabilidade por unha auténtica anécdota que non ten relevancia orzamentaria, que non ten relevancia orzamentaria, que é simplemente un formalismo para cumplir co espírito da legislación actual. E que ademais podemos, si, e finalizo solo con xa con unha cousa, e que ademais podía ter sido absolutamente innecesario. Porque isto o coñecemos no concello ou polo menos o goberno o coñece desde o 3 de febreiro. A lei permite ter 3 meses para solucionalo. Era tan fácil solucionalo como simplemente abordalo cos grupos políticos, plantexarnos que había unha situación técnica que nos provocaba unha dificultade, e teríamos todo seguro, estaríamos colaborando co goberno para adiantar o debate orzamentario. E se houbera habido un acordo no debate orzamentario, 55.000 euros en 9 millóns e pico, hai de sobras por donde metelo sin que nada se teña alterado no conxunto do orzamento do concello e no conxunto do funcionamento. Sin embargo, e con isto remato, este plan de estabilidade provocado por unha anécdota si vai ter repercusións sobre o funcionamento do concello neste ano. En algúns casos, seguro que en algúnas áreas, cando entremos no debate orzamentario próximamente, supoño que será xa nas próximas semanas, veremos, si, e remato con eso, veremos como si hai cousas que xa non teñen remedio porque xa se aprobaron por unha porta falsa, por unha porta de atrás. Bueno, señor Polo, non sei se desde el BNG tamén se considera necesario hacer un balance antes de hablar de ese plan, un balance económico. Vamos a ver.